Nada, bueno, pois primeiro de todo, bueno, son xa 2 anos de mandato, que valoración así fas inicialmente de como vai ata agora a legislatura? Pois eu fago unha valoración moi positiva deste mandato, foron 2 anos moi intensos, onde tomamos medidas para establecer criterios e prioridades a medio e longo prazo, onde desenvolvemos políticas moi relevantes no ámbito da vivenda, conseguimos desbloquear aspectos, aquelas cuestións que levaban paradas durante moitísimo tempo, como pois esa parcela peleteiro coa posibilidade de facer vivenda de protección en pleno centro, en pleno corazón de Ensanche, apostamos por un novo modelo turístico e fomos capaces pois de implantar, de facer que sexa unha realidade o imposto de estadías turísticas, a chamada pois taxa turística, que ten pois moitísimo apoio a nivel popular e sobre todo buscando pois esa mudanza de modelo para un modelo máis cualitativo e menos cuantitativo, no que significa pois a xente que se achega a Compostela. Desenvolvemos tamén importantes obras, estamos traballando en cuestións que teñen que ver co mantemento, desenvolvemos criterios para facer todas aquelas temas que teñen que ver con sustentabilidade ambiental, que poida haber criterios diferentes nas obras que se levan a cabo. Estamos agora, justamente nestes días, debatendo con colectivos ecoloxistas veciñais, co conxunto da corporación tamén, a primeira estrategia verde de infraestructura urbana. Eu creo que hai unha aposta polo social, onde tamén conseguimos ampliar de maneira moi significativa aquelas cuestións que teñen que ver con axuda a colectivos máis desfavorecidos, co servizo de asistencia no fogar, con sistemas de conciliación, e puxemos en marcha, xa que estamos pois iniciando as festas do Apóstolo, un modelo de festas pois onde se conxugan a aposta polos grupos, por artistas galegos e locais que están en pé de igualdade en escenarios con outras figuras a nivel internacional. Un tipo de festas que pois nas últimas que tivemos da Ascensión foi un modelo de éxito e que esperamos que viñesen para quedarse, así como fixemos pois desa terceira festa de Compostela, o Nadal, un elemento sobre todo de festa na rúa, de reivindicación e de socialización. Se a todo isto lle unimos o desenvolver un elemento que para nós era fundamental, que era recuperar o orgullo de sermos de Compostela, con esa festa propia que foi a Alba de Compostela, que se vai desenvolver agora por terceira vez e que continúa pois acrecentando nomes a esa Alba de Gloria de Castelao, a esa estela nese ronsel de Castelao, bueno, recuperando nomes ou facendo cuestións que teñen que ver con memoria histórica, inaugurarmos xa unha estación intermodal coa denominación de Castelao, recuperar a figura de Ángel Casal, facer tamén pois un servizo de asesoramento LGBT, que era un compromiso político que existía e que xa é unha realidade, ou pois facer moitísimas xornadas que teñen que ver con memoria histórica e con memoria histórica das mulleres, como as xornadas do Patronato de la Mujer. Realmente eu creo que foron 2 anos moi intensos, 2 anos pois moi potentes e onde sobre todo, xa digo, desenvolvemos políticas a nivel interno de reestructuración con algunhas medidas que se van a ver a medio e longo prazo. Claro, como que sentaron un poquinho as bases, non? Do que vai ser tamén o resto da legislatura. Nese senso, bueno, falábamos ao principio tamén da legislatura que a prioridade era a vivenda. Estás agora tamén traballando na declaración de zona tensionada, non sei aí, bueno, como evolucionan os trámites, co igual algún impedimento por parte da Xunta. Pois a verdade é que nos extrañou o informe que fixo a Xunta, o requerimento que nos fixo despois da nosa proposta de diagnose e de plan de medidas para solicitar sermos zona de mercado residencial tensionado, un diagnóstico feito con un estudo universitario ao que se acrecentaron pois os estudos, a investigación feita por parte do propio Servizo de Urbanismo, moi sólida, moi rigorosa, onde hai datos que son datos oficiais, datos do IGUS, aos que nos acrecentamos os de plataformas, pero que simplemente con eses datos oficiais, con eses datos do IGUS, abondarían para sermos declarados zona de mercado residencial tensionado. A Xunta nestes momentos pois solicítanos unha serie de cuestións que nós pois contestaremos, por suposto, a ese requerimento, como non pode ser de outra maneira, máis extrañanos, non, que nesa valoración que se fixese, que se introducisen elementos que son realmente subxectivos, elementos que acaban ponderando que son as medidas que son competencia do propio goberno municipal. En todo caso, nós estamos moi tranquilas, entendemos que hai datos máis que suficientes para declarar a Santiago zona de mercado residencial tensionado e esperamos que acabe sendo unha realidade.
E agrada que estas medidas permitan que tamén os cidadáns noten antes nos próximos anos algún tipo de efecto no mercado da vivenda, uns prezos máis baixos, unha maior accesibilidade? A ver, é evidente que, por suposto que sí, aínda que estas son medidas transitorias, provisionais, son medidas as que se acolles que preparou, non, que deseñou o goberno estatal, e o que están pensados é como unha etapa de transitoriedade para logo facer medidas máis estruturais. Nós isto non o entendemos como medidas únicas, nós estamos facendo pois unha aposta moi clara pola rehabilitación de vivendas, estamos xa comezando nós de maneira propia con esa rehabilitación das casas de Caramoniña, mais tamén co intento de conseguir facer que haxa realmente unha cantidade suficiente de diñeiro que poñer en riba da mesa para facer políticas de rehabilitación e, sobre todo, solicitar que aqueles propietarios, que aquelas propietarias que teñan casas que estean en ruínas, que teñan en mal estado, pois que teñen que ocuparse e teñen que unha de dúas, ou ben poñela para que estea debidamente, ou senón, pois vendela, e nese sentido activamos por primeira vez pois ese rexistro de soares cunha poxa pública para, pois eu creo que é unha mensaxe moi interesante, non, moi importante para a propiedade. É necesario que todos eses edificios, esa cantidade importante de edificios que non están en bo estado, acaben circulando. Tamén rematamos con eses elementos necesarios para que a regulación sobre os pisos turísticos fose unha realidade. Todas estas cuestións unidas á potenciación de que poida haber vivenda protexida, ben cedéndolle parcelas á propia Xunta de Galicia para que a realice, ou ben con ese desenvolvemento na parcela de Peleteiro en pleno ensanche, ou coa proposta que lle fixemos á Xunta de Galicia e que finalmente aceptou de que finalmente en Xoán 23 poida haber tamén vivenda protexida en réximen de alugueiro, como nós pensamos que é fundamental que estea pois na contorna, na propia cidade histórica, que a vivenda protexida non forme parte pois de, como sempre aparecen nas periferias, senón que estea integrada en todos os lugares da cidade. Creo que non pode ser unha medida nin dúas, senón que o tema de vivenda para nós é transversal e ten que aparecer en todas as políticas que desenvolvamos. Iso, a medio prazo vai ter resultados? Por suposto que sí. Bueno, en materia turística tamén se plantexaba a intención de mover os fluxos, que non foran todos para o casco histórico. Ao final, parece que sí que se conseguiu un pouco desestacionalizarnos e se nese sentido a xestión de fluxos está a haber avances ou... A ver, no tema da desestacionalización aquí sí que se avanzou moito, hai realmente unha repartición de tal maneira que a xente se extrañaría de que aquí pois o mes de outubro sexa un mes moi bo, máis bo millor, non, que ás veces que o propio mes de agosto, é dicir que hai cada vez máis turismo de congresos, hai cada vez máis turismo que ten que ver coa gastronomía, queremos que tamén sexa coas referencias culturais e pouco a pouco o que temos que conseguir tamén é que a xente coñeza outras zonas de Compostela e que non quede só pois nas arredores da catedral. Niso estamos traballando, eu creo que iso que se verá pois máis a medio prazo. Desde a Concellería de Turismo estánlle dando un forte impulso a que a xente coñeza e veña aquí pois para eventos deportivos, ou que veña aquí porque quere escoitar a Real Filarmonía, ou porque quere facer turismo de natureza e coñecer tamén o noso rural, ou os nosos parques, as zonas verdes. Eu creo que son elementos non que van irse dando, aínda que é certo que pelexar con que Santiago de Compostela, a xente que veña, pois non queira vir á Praza de Obradoiro é moi difícil. O que queremos é que a xente poida pernoctar aquí máis días, desde aquí desplazarse a outros sitios e querer facer outro tipo de vivencias en Santiago, non? Que se integren máis co que somos, co que é a nosa identidade, a nosa cultura e, sobre todo, que respeten o dereito á veciñanza, non? A desenvolver a súa vida pois con normalidade. E, sobre a forma en que a xente chega, sí que está a ver como un descenso de pasaxeiros no aeroporto nos últimos anos, nos últimos meses, A ver, nós xa dixemos varias veces no Comité de Coordinación Aeroportuaria que se convoca que iso ia pasar, que iso ia acontecer, porque nestes momentos coa alta velocidade hai moita xente, aquí hai moita dependencia, polo menos de moitos voos que veñen a través de Madrid, e pois eses voos entre Madrid e Santiago, o certo é que hai moita xente que vai ir a acabar escollendo o tren. Iso é algo de que vimos advertindo desde hai tempo, e non só o Concello de Santiago, senón tamén entidades cidadás, entidades económicas,
dicindo que a Xunta de Galicia debería de facer o que eu creo que é pois un debe, algo que é necesario, que é facer un comité de coordinación aeroportuaria entre as tres cidades, a Coruña, Vigo e Santiago de Compostela, e respetando pois ese carácter central do aeroporto de Lavacolla, o do aeroporto Rosalía de Castro, que justamente respetando ese elemento, pero que poida haber unha complementariedade e unha especialización. Se non facemos iso, pois ao final xa sabemos cal é o resultado, que competimos cada un de nós entre nós e quen acaba gañando pois é un aeroporto que está fora das nosas fronteiras. Así que para nós é moi importante que a Xunta de Galicia asuma ese liderado, colla con ganas a posibilidade de facer pois o que debía ser, igual que temos moi claro que ten que haber un sistema universitario galego cunha especialización das tres universidades, ten que haber tamén un sistema aeroportuario galego con especialización e complementariedade e nunca con competitividade entre os tres aeroportos. Bueno, si tú falabas do sistema universitario, que claro, a ver, o exemplo histórico de coordinación entre aeroportos está a ser complicado. Non sei se agora tamén está como chegando esa competencia tamén ao eido universitario, co tema do grado de medicina. Pois a verdade é que é unha mágoa, no noso caso, nós temos unha declaración institucional unánime por parte de todos os grupos da oposición xunto co goberno, por tanto, de toda a corporación, onde temos claro que non debería de entenderse que a Facultade de Medicina de Santiago é a Facultade de Medicina da Universidade de Santiago, senón que é a Facultade de Medicina do sistema universitario galego. Esa Facultade de Medicina, por suposto, debe apostar eses estudos de medicina porque haxa unha descentralización da docencia clínica nos últimos anos, de tal maneira que outras cidades, outros hospitais poidan tamén ter as súas posibilidades de achegar todo o seu valor e todo o seu coñecemento. Pero nós entendemos que é mellor ter unha facultade que sexa o centro, é referente, ten moitísimo prestixio hoxe en día a nivel nacional, a nivel estatal, a nivel internacional, e nós temos que darle continuidade a iso sen optar, entendemos, por neste caso algo que ao final podería acabar sendo non unha nin dúas, senón que pois cada cidade podería acabar reivindicando a súa. Creemos que non é o mellor dos esquemas posíveis e que abogamos, non, digamos, porque sí que se cumpra ese acordo que había hai anos de que pudese haber esa descentralización da docencia clínica, mais respetando que o centro de referencia é a Facultade de Medicina de Santiago. Bueno, xa abandonando estes asuntos centrais, tamén coa cuestión do funcionamento interno, como estades satisfeita co funcionamento da coalición de goberno? Estou moi satisfeita, a verdade é que houve un funcionamento magnífico, sempre nos entendemos ben, sabemos que somos dúas forzas distintas, pero que estamos traballando por obxectivos comuns, marcamos justamente unha folla de ruta nese acordo de goberno, estámola cumprindo, todas as decisións que se tómanse en reunións colexiadas, funcionamos como un goberno único e ao final non é a Concellaría nin de Compostela Aberta nin do BNG, senón que é ao final un goberno conxunto, un goberno común. A verdade é que é un goberno nese sentido moi satisfactorio. Bueno, claro, fora do goberno está a cousa máis complicada, chegouse ao poder, cun acordo de investidura, con apoio na investidura do PSDG, o partido despois, disgregouse, díscolos por unha banda, o PSDG como tal. Como está a levar a afrontar esa situación? Nós, como desde o principio, con moito diálogo, con moita intención de chegar a acordos, e eu creo que ademais iso é o que se ve. Moitas veces a xente quere poñer a énfase desde dentro na discrepancia, no desacordo, pero certo é que nós somos un goberno en minoría que levamos aprobados 2 orzamentos, somos un goberno en minoría que acabamos a regulación xa comezada en mandatos anteriores dos pisos turísticos, somos un goberno en minoría que aprobamos esa mudanza de planeamento para a parcela Peleteiro, e, por tanto, que sacamos moitas cousas adiante, co que son os nosos socios preferentes, as persoas vinculadas inicialmente ao Partido Socialista, pero que despois co tempo acabaron divididos en 2 grupos. É certo que esa división en grupos complica algo ese diálogo que hai que facer, agora máis bandas, con máis intensidade, mas eu non teño ningunha dúbida en que fora de algún episodio puntual vai haber a suficiente responsabilidade e altura de miras para apostar
por aquilo que a veciñanza merece. Porque o outro que nos queda é a oposición do Partido Popular, que esa sí que é terrível, porque o Partido Popular púxose desde o primeiro momento, primeiro a dicir que este non era un goberno lexítimo, logo a dicir que sí que era lexítimo, mas que non valía, non servía, e de maneira sistemática a súa actuación é dicir que non por sistema. Nada do que vai a propoñer este goberno lle serve e está disposto mesmo a votar en contra daquilo que lle interesa a veciñanza. Está disposto a votar en contra do pagamento de facturas, co que iso significa para as familias, para as empresas, para traballadores e traballadoras. A verdade, moi difícil de explicar. No caso, pois xa digo, das persoas, tanto que hoxe están no PSOE como as persoas que foron, porque agora xa non están no Partido Socialista, pero que sustentaron este goberno, entendemos, xa digo, que estarán con responsabilidades para traballar e para decir que sí a aprobar naquelas cuestións que sexan realmente importantes para a poboación de Santiago. Porque, bueno, falaba de que a veciñanza sí que pode ver que se aprobaron os orzamentos, que se aprobaron cuestións fundamentais, pero igual sí que hai unha tendencia nos últimos plenos tamén a que se están a bloquear cuestións tamén do día a día. Non sei se teme que iso pode ser unha tendencia a partir de agora, se é unha cuestión puntual. Eu espero que as cuestións que se tranquilicen. É certo que este é un momento especialmente delicado, o momento en que, pois, ao final, esas persoas que pertencían ao Partido Socialista pasaron a ser concelleiras e concelleiro non adscrito, e pois é un momento sempre pois difícil de axustar. Eu agardo, xa digo, que co tempo haxa, pois eu creo que se vai ver cuestións en que van seguir sendo aprobadas pola inmensa maioría da corporación. Eu creo que Santiago de Compostela apoiou que houvese un goberno transformador, un goberno avanzado, un goberno que afondase en todo o que son políticas sociais, políticas importantes para as maiorías. Eu creo que esa é a liña que debemos de seguir. Desde logo, pola nosa parte, non imos escatimar esforzos en debater, en dialogar, en intentar chegar a acordos. Bueno, entendo que o PP tampouco non se agradaba chegar a acordos ao principio da legislatura, pero non sei se agradaba unha oposición, como dicía antes, tan virulenta e tan frontal. A verdade é que é extraño esta oposición tan dura por parte do Partido Popular, unha oposición que é o non por sistema, xa digo que ás veces opóndose a cuestións que nin sequera coñecen, antes de coñecelas, antes de ver os documentos, antes de ver cales son as propostas, a súa posición é de maneira sistemática pois unha negativa. Bueno, entendo que hai, pois non sei se unha frustración por parte do voceiro do Partido Popular por non poder gobernar, se iso aínda non se asumiu e se non se entende que cando menos non durante este mandato o que hai que facer, creo, é contrastar se as cuestións que están falándose, que están discutíndose son boas para a veciñanza, apoialas, pero non por sistema ou non polo non. A verdade é que eu creo que é unha maneira de facer oposición que lle acabará pasando factura ao Partido Popular, que pensa que vai en aumento, mas o certo é que non existe non ese apoio social hoxe importante. O Partido Popular pois non conseguiría, segundo pois os datos que nos din os inquéritos e segundo as tendencias, non conseguir ter pois esa maioría absoluta que sería necesaria, e eu creo que en moi boa parte debido a unha política que fai de acoso e derribo ao goberno moitas veces injustificável. E, bueno, falaba antes tamén das festas, do modelo impulsado por este goberno. O PP tamén foi moi crítico, dicindo mesmo que eran as peores de Galicia. Bueno, eu creo que iso volveuse na súa contra. Houbo cantidade de artistas que se sentiron ofendidos. Foi unha humillación para moitos artistas de prestixio que son recoñecidos fora, que teñen cantidade, ademais, que son referentes a nivel internacional, persoas que estiveron nas festas da Ascensión. A verdade é que eu creo que quedou todo o mundo absolutamente desconcertado con ese vídeo e esas acusacións do Partido Popular de ser pois esas festas pésimas non para Galicia. Bueno, nada, falábamos das críticas do Partido Popular á programación das festas, tamén esta semana houve críticas dende o PP, tamén dende o PSOE, bueno, pola ausencia da alcaldesa na medalla entrega da Medalla de Galicia a Princesa Leonor. Non sei aí como se compaxina a figura da alcaldesa co posicionamento político, acudir a estes actos.
A ver, eu sempre fun aos actos institucionais da Medalla de Galicia. Eses actos celébranse como é habitual o 24 de xullo, neles estarei, a eles acudirei. Neste caso houbo un acto especial, un acto creado a mantenta, xustamente que nós entendemos que só tiña a intención pois, de branquear a monarquía. Un acto en que foi moita xente que se dirixiu a min dicíndome que fixera moi ben, que eso era algo lóxico e que se sentía representada, non? Nese non acudir a un acto de alguén que en principio é difícil xustificar que cumpra os criterios para lle conceder unha medalla de Galicia. Insisto en que de todas as maneiras o Concello de Santiago estará representada, como é habitual, nos actos oficiais que son o 24 de xullo para esta entrega da medalla de Galicia. Xa digo que creo que eso é o que nos debemos, a esa representación institucional dos actos fixados, pero este era un acto singular, un acto feito pola propia Xunta de Galicia, polo Partido Popular na Xunta, con esa intención non de exaltar a monarquía sen xustificación. Bueno, dicía que había quen eloxara por non acudir, que se sentía representado, pero tamén as críticas eran polo contrario, porque non estaba representando os composteláns que sí que estaban de acordo con esa entrega da medalla, coa participación do Concello nese acto. Insisto que o que había que facerlle é preguntarlle á Xunta de Galicia a quen lle fixo unha consulta a respecto de se era boa esa escolla, non, para as medallas de Galicia, porque que eu saiba, pois eso é algo que decide de maneira unilateral o Partido Popular na Xunta, é algo que non se somete a consideración, xa non digo no conxunto da poboación, senón ni sequera dos representantes no Parlamento galego. Entón, bueno, daquela habría moito que dicir, poderíamos dar a volta a esa pregunta, non? É algo que está referendado por alguén, por algo. A verdade é que, insisto, en que eu recibín moitísimas mensaxes de apoio, moitísimas mensaxes de xente que di, pois ti sí que me representas, non? Eu vou quedar con iso. E tamén quero reiterar que a miña presenza nos actos institucionais representando o Concello de Santiago é constante e que ali estaremos o día 24 de xullo na entrega das medallas. E, bueno, xa para ir rematando, falábamos do balance destes 2 anos de legislatura, que queda agora para os últimos 2? Ben, pois eu creo que queda aí unha cuestión fundamental que todo o que ten que ver co transporte. Temos un contrato de transporte en precario desde hai anos, un contrato de transporte que o anterior goberno intentou licitar e ao final non foi capaz de rematar o proceso. É un contrato en que fixemos pois moitas reformas para melloralo, para facer posible que houvese tamén autobús nocturno, que non hai en Santiago de Compostela, liñas alimentadoras do rural, maiores frecuencias. Ese eu creo que é pois un dos grandes retos que temos e eu creo que temos que seguir avanzando no resto das políticas que fixemos até o momento, dándolle un maior soporte a todo o que significa mantemento da cidade e mantemento do rural. Son elementos fundamentais. Santiago é un concello moi complexo, é un concello de 220 kilómetros cadrados, é un concello que ao final ten en rural, ten urbano, ten barrios, ten moita presenza de distintas administracións e, por tanto, onde levar todos os servizos é difícil. Temos que ser capaces non de que eso sexa mellor, que os servizos que se ofrezan sexa cada vez de máis calidade e temos que conseguir que eses criterios que fomos poñendo como obxectivos en políticas de vivenda, en políticas turísticas, en políticas sociais, non só se consoliden e que se reforcen, senón que sexan unha liña que xa signifique unha non volta atrás, non? Que é un criterio marcado nun elemento, nun concello transformador, nun concello que mellore a vida da veciñanza de Compostela. Porque, bueno, falaba tamén ao principio do mandato dese fito histórico da primeira muller alcaldesa nacionalista de Santiago. Non sei se a veciñanza tamén se sinte satisfeita con co balance ata agora. Eu o que percibo é que sí, eu creo que a xente está contenta, sabemos que hai cousas que nos faltan, que non son, non é posible facelas en 2 anos, é certo que a administración ten que ser máis áxil, a administración é moi lenta e que en Santiago de Compostela e neste concello faltan recursos humanos, recursos materiais para afrontar algunhas, estamos intentando suplir esas carencias, pero en xeral
xeral, eu creo que hai un apoio moi claro por parte do conxunto da poboación de ver que hubo cambios estruturais, cambios con medidas que son non medidas cosméticas, que é o que nós non queremos, senón con medidas valentes, medidas decididas e medidas que ás veces poden acabar sendo contestadas por algún sector, mas que a medio e longo prazo van ficar para quedar, que aquí sexa pois ese imposto de estadías turísticas un elemento de referencia para moitos concellos do país que detrás de nós van vir implantar a taxa turística e dentro duns anos será iso común, eu creo que nos enche do orgullo, así como moitas das regulacións que estamos facendo nos temas de vivenda ou todo o que significa a protección do pequeno comercio, con esa aposta por poñerlle freo ás tendas de souvenirs que estaban inzando pois toda a cidade histórica e facer posible que ese comercio de proximidade, esas tendas de toda a vida, mercerías, farmacias, tendas de alimentación, que teñen que ser unha realidade. Se queremos fixar poboación na cidade histórica, temos que facer que ese comercio de proximidade siga vertebrando o territorio. Apostar por políticas de rehabilitación fronte á nova construción, a aposta por todo o que é o apoio aos colectivos máis desfavorecidos, apoio pola nosa cultura, eu creo que é unha liña fundamental que ten que engarzarse, xa digo, no debido mantemento de todo aquilo que temos, porque hai moita infraestructura que estaba en moi mal estado, que despois de moitos anos ten moita deterioración e que temos que conseguir, antes de máis nada, pois darlle unha fasquía de que sexa moito mellor, como fixemos co pabillón de Vite, que realmente esa rehabilitación acaba aparecendo pois un centro novo, non? Ou como imos facer tamén pois co Estadio Vero Boquete, non? Con un proxecto que temos xa para rehabilitar por fases, comezaremos agora a primeira, mas que ten que ser a primeira de varias, onde acabemos entrando e dicindo isto é como se fose pois un espazo novo por completo. Así que esa é a liña en que nos imos mover a partir de agora, apostar pola rehabilitación, apostar polas políticas daqueles temas que máis interesan a veciñanza e dotarnos dos servizos públicos coa máxima calidade posible para a cidadanía. Como tamén fala moito do medio e longo prazo, non sei se igual é moi pronto para preguntalo, pero hai ganas de repetir, entendo. Por suposto que non só hai ganas de repetir, senón que eu xa dixen que este é un proxecto que temos que é a medio prazo. Un mandato de 4 anos é curto para o que significa ao final pois a maquinaria municipal e nós temos un proxecto para esta cidade para a próxima década. Entón que é nesa perspectiva na que nos movemos e por suposto que falamos de que viñamos para quedar. Bueno, como lle gustaría ser recordada como alcaldesa? Bueno, eu dixen cando xustamente me escolleron, cando foi o discurso de investidura, que me gustaría ser recordada como alcaldesa que plantou árbores, non? E na liña non só de plantar árbores en zonas verdes, en parques, sino en conseguir que se vexa, que a xente tome consciencia da importante que é loitar contra o cambio climático e facer que as árbores tamén estean presentes nas prazas, nas rúas, nas avenidas, facer posible pois ese cambio de mentalidade que diga que as cidades teñen que ser sitios habitáveis, que teñen que ser sitios frescos. Moita xente chega a Santiago por múltiples causas, é certo que pola peregrinaxe, por temas culturais, pero un dos elementos que máis se repite é por ser un refuxio climático. Para que ese refuxio climático cada vez que están subindo as temperaturas, sexa para o conxunto da poboación, tamén temos que facer unha aposta por distintos pavimentos, pola naturalización, por loitar contra ese quecemento global. Eu creo que a sustentabilidade, a igualdade en todos os seus sentidos, a inclusión son os temas que van definir novos gobernos, novos concellos e que van definir as políticas municipais a medio e longo prazo. Pois, moitísimas grazas. Grazas.